Hola, bienvenidos a Como Choconto. Hoy traemos un programa cargado de noticias e buen humor. No, de humor ya no. A partir de ahora este programa va a ser serio. Sí, sí, vámonos a rir seriamente, pero vámonos a rir. No, decidimos que este programa vamos a informar con un toque más serio. Una cosa loca. Comenzamos. Como Choconto. Como Choconto. A primeira noticia de hoxe é unha noticia moi seria. Unha paloma kamikaze fai que haxa un despregue de bombeiros en Pontevedra. O animaliño espetouse con mala leche contra unha cristalera e ante o perigo de derrumbe acudiron os corpos de seguridade. No incidente non houve que lamentar danos, a non ser a cristalera que rompeu, claro. Como que non houve que lamentar danos? O cachiporraso que se meteu a pobre paloma contra o cristal non conta, eh? Ela está se venjando porque xa non vai nadie aos parques a darlle de comer ás pobres palomas. Moi mal hecho, moi mal. Rige. En Betanzos, un cura ten que cerrar a súa igrexa porque non pode afrontar os gastos da luz. Ah, Fenosa non respeta xa nin a Dios. O párroco ten que trasladar a misa a outra parroquia para poder unificar gastos. Esta noite, duelo de titáns, Fenosa contra o Vaticano, que engañará... A ver, que esta poñera un pouco seria. Vale, vale, por Dios, que cansino. Dai, chixe. A nosa reporteira foi hasta terras de Barbanza para falar de vacas. Tengo una vaca lechera. En serio? Que? Gústame esa canción. Ven, ya, me dalle pa diante. Joder, que casi non hai quinta ture, tampouco. Va, eso dilo sempre. No es una vaca cualquiera. Leche merengada, ay. Hoxe viñemos ás terras de Barbanza porque están a poñer en práctica un experimento que trata sobre como poñéndolle nome ás vacas, estas supuestamente dan máis leite. Estamos aquí cun rapaz que é un dos encargados de darlle nome a estas vacas. Hola, que tal? Hola mamá, está unha tele! Así que ti eres o encargado de darlle nome a estes animais, verdad? Sí. Que nomes lle tes posto xa? Pois a que máis se move puxenlle Shakira, logo a que pasa todo o día caindo o chan puxenlle Neymar. A outra puxenlle Patiño porque ten as venas moi hinchadas e fogo así con todas. É verdade eso de que poñéndolles nome dan máis leite? Máis leite non sei se dan, pero como non lle gusten os nomes que lle pos, dan unhas coces... Bueno, moitas gracias. Así que non podemos comprobar se esta teoría é certa, pero bueno, polo menos as vacas agora teñen identidade propia. Por cierto, ¿onde están as vacas? Pois volveronme a escapar. ¡Anaquero! ¡Isabel Pantoja! ¡Vine aquí! Isto pasa por andar a cambiar as costumes. Hai que chamarlle como toda a vida de Dios, poñerlle, pois, vaca amarela, vaca rubia, morena... Ai, é que ti eres moi anticuado, eh? Hai que ir innovando xa! Innovación. Tamén podíamos innovar aquí no programa. Ah, pareceme ben, que facemos? Veña. Pois ti vai te indo, aquí traxen outra para o teu sitio. Non, me queda outra para o meu sitio. Ti pensas que vas a topar a alguén normal? Bueno, aparte de que a normalidade está moi sobrevalorada neste mundo. E aparte xa me botarías de menos a estas alturas. Nunca eras a breva tan tranquila. Ah, sí, digo eu que sí. Sabes onde foi hoxe Pablo? Pois non sei onde foi Pablo hoxe. Pois hoxe, Pablo, dixenlle que fora a preguntar por uns cotilleos que hubo, porque o da política non o había. Como que lle dixestes ti a Pablo? Sí, claro, porque... Sí, eu, sí, eu. Que tes ti que dicir a Pablo? Home, porque era moi aburrida, se si a política non lle interesa a nadie, está todo feito en Cristo. Pero con Pablo xa falín eu que tiñe que facer. Ah, pois dixenlle que fixera outra cousa. Fíxeme caso. Mira, mira, que é buenísimo. En serio? Sí. A ver. Como xa canto. Amigo! Amigo, podoche facer unhas preguntas, home? O que ti queiras. Usted sabe o espectáculo que armou Kiko Rivera en Padrón, o fillo da Pantoja? Non. Liouse cunha fulana, bueno, un Cristo como un templo, tal, e resulta que Belén Esteban non quixo ser menos, e parece que veu tamén aquí a Galicia a lijar, e que a viron con un veciño de Vilanova moi conocido. Usted sabe algo do tema? Non. Non será a mi José, eu quero ocultar. Non sei. Non, a mi José. Non sei, home, estou de vacacións aquí e non conozco a nadie. Ah, hostia, está de vacacións. Bueno, pois logo vamos a cambiar. Usted se liaría con Belén Esteban? Pois non a conozco. Non a conoces? Bueno, non te perdes nada tampouco. Non se perde nada usted. Non vexo televisión, home. Ah, faz ben. Bueno, este programa hai que velo, que este... O viernes ás 10:30. O viernes ás 10:30.
Vale. Muy bien. Muchas gracias, amigo. Hombre, pero si es juventín. Voy a entrevistar, ¿qué te parece? ¿Qué me vas a decir? Vamos a decir. ¿Tis bichos aquel lío o Kiko Rivera en Padrón? ¿O fillo da Pantoja? Yo no vi, ¿no? Que voy a ver en Padrón. Bueno, yo tampoco, pero igual. Que ahora parece ser que Belén estaban, también veo para aquí, ahora a Jalisa y a Lijar y todo esto. Que se ya vieron con un vecino aquí de Vilanova, muy conocido. ¿Cómo es? Se vieron con un vecino de Vilanova, que déjale el problema. ¿No será un amigo teu, no? ¿Estás ocultado? No, amigo mío no es. No, amigo mío, pues no sería yo. ¿Ti te liarías con Belén Esteban? Tranquilamente, ¿por qué no? Tranquilamente, ¿no? Así, a dolor. Coño, no faltaría más. Muchas gracias, don Juventino. Descubrir a los amigos es un poco más complicado. Hombre, aquí tenemos un hombre como Dios manda, ¿eh? Es más ¿ves? Complicado, ¿no? Así me gusta. Muchas gracias, Juventino. Cada uno que se hace como poito. Venga. ¿Usted sabe o escándalo que armó Kiko Rivera en Padrón? No estoy enterado. Bueno, ¿usted se liaría con Belén Esteban? Ahora, mira, ahora que son libres, pues casi... Para sacar tallada como fan eres, porque viven de eso, ¿sabes? Claro. Es que... Pero una mentira de esas piadosas, si da cartos... Exacto, porque usted después puede ir por los platós allí a la par. Sacar tallada como fangeles. Sacar tallada. Pues aquí, señores y señoras, tenemos una persona muy inteligente, que único que quiere es sacar tallada. Eso es lo que hay que hacer, amigo. Muchísimas gracias. Por favor, que estoy sin maquillar. Está sin maquillar usted. Bueno, no pasa nada, que tenga guapa, guapa pasar. Usted ve o escándalo que armó Kiko Rivera en Padrón, ¿no? No, eu vi algo na tele, pero eu... Bueno, algo sabe, logo. No, eu non quero nin vexo eso de cotilleos, nin nada, no. Vale. Usted deixaría ao seu marido liarse con Belén Esteban co objetivo de despois ir polos platós e joder cartos a montes? Que va, no, pero no, non creo que estea tan... Pero son moitos cartos despois. No, eu non, a min... Vale, xa está. Sí, xa está, moitísimas gracias. Onde sale isto, por favor? Isto sale os viernes ás 10:30 en Canal Rías Baixas. ¿Usted conoce o que armó Kiko Rivera, o fillo de Pantoja, la en Padrón? No. ¿Usted se liaría con Belén Esteban? No, conozco, siquiera, no sé quién es. Una mujer que anda ahí por los platós, ahora cartos a montes. Tiene que ser una cosa muy chistosa, no hay falta. Cartos a montes, después por los platós. Los cartos siete son sobramos que tengo yo. No tengo respuesta para eso. Muchísimas gracias. Bueno, estamos aquí con Encarna, una mujer encantadora. Cuidado, ya, qué guapa estás. Tan guapa. Y siempre estás guapa. Mira cómo remexe en el pelo. Bueno, ¿tú sabes o escándalo que armó Kiko Rivera en Padrón? No, qué fixo. Ao tema. Resulta que Belén Esteban no quiso ser menos. Ese lleveu con un vecino muy conocido de Vilanova. ¿Qué sabes? Canta claro. ¿No será con meu Paco? Bueno, a ver, ¿tú te liarías con Belén Esteban? ¿Eu? Sí. No, eu quero. Estamos en tiempos de amor libre, ¿eh? No se me miren con escandalización. Pero... ¿Dejarías a Paco liarse con Belén Esteban? Falalo, ni falalo. Después... si después vas por los platós, sálvame de luz, cojo descartes a vos. Contando a historia. Ojo, ¿no? También era verdad. Hay que aproveitar la situación, los cartos son los que mandan. Mira. Chámalle Belén Esteban, vamos a... ¿Es Belén Esteban o es...? Gracias. A ti. Moito mellor, ¿a que sí? ¿Qué moito mellor? Ni punto de comparación, ¿eh? Pero esto que é un programa de cotilleo ahora, ¿o qué? A ver, que esos programas teñen moita audiencia, chaval. Pero non queremos audiencia. Hai que mirar polo vendo o programa, que, claro, que queremos audiencia. Nosos queremos facer un programa de caída, entendes? Pero ti solo queres facer de cousas serias. A xente está cansada de tristezas e amarguras, queres rir. Hai que falar de cousas que lle interesan a xente. E se queren escutar cotilleos ou mirar cotilleos, pois pues miren outro canal. Relaja, ¿entendes? La patata. Relaja. Calma, que estás contigo, histérico, Pois sí que estou, sí, dame todo, xa estou... Xa, que vexo, vai xa dar un Dios, espera, que xa dou unha cousa. Espera. Que me vas a dar? Que... Toma, que teño aquí as pastillas que tomo para relajar. Estas romadas a miña terapeuta, son buenísimas. Tomo unha e buenísimas. Que queres envenenarme, xa que te des, xa que te dei. Ao principio, cando viña aquí ao programa, estresabasme tanto que tuve que ir a terapia e dironme estas pastillas. Non son da farmacia, que estaban carísimas na farmacia, coñía un chaval que estaba fora do centro de salud. Buenísimo, o código de barra, todo en orden. Tómate unha, home. Relaja un pouco, por Dios, me estás estresando hasta mí. Dalle, que sí, que están boas. Bueno, e mentras está aquí e se relaja un pouquichiño, vamos a pasar a deportes con Luis, que hoxe vai a falar cunha persona moi especial. Queremoste moito, rapaza, eres única. Cantas tomaches? Tomarías
3. Tres no, é unha o día, tío, que son fuertes. Como que unha o día? Que sí. ¡Jesús! No me sabes decirlo. Pero que no pasa que nada, nada. Voy a vomitar, voy a vomitar. No vomites, nada, que carísimo eso. No vomites, ti traja. Métele más agua para rebajar. Eso como alcohol, ti mete ya agua, ya está. Mete, mete, mete deportes. Tranqui, tranqui. Tomi tres. No pasa nada. Bueno, vomitar un momento, que ¿eh? No. Ahí está, aquí, ¿eh? Mi madre, que no, me no vomites nada. Ahí, ya. Ola, pois hoxe viñemos hasta Faxilde. Aquí a Asociación AVE de Esgrima para falar con Araceli. Araceli. Ola. Ola. Araceli é campeona de Galicia de esgrima, campeona de España, campeona de Europa. Campeona de Europa. É casi campeona do mundo. É unha estreches en moitos países. É que tal? Moi ben. Unha pregunta. Sí. A pizza con piña ou sin piña? Oh! A pizza? Sí. Sin piña. Ah. Sin piña. Vale. A piña é un postre, a pizza, sin piña. Vale. Sin piña. Sí, sí, sí. A sin piña. Piña. Vale, vale, vale. ¿Qué se ocurre a pizza con piña? Ah. ¡Ay, ay, ay! Pois seguimos aquí, no Club AVE. E agora vamos falar co seu presidente. Martín, por favor. Hola. Hola, boas. Cantos anos levades con este club? Pois levamos 8 anos que levamos facendo e enseñando aquí un pouco este deporte aquí na villa de Vila García. Enseñando, facendo cousas, entrenando con críos, enseñando un pouco a población para que vayan. 8 anos enseñando a usar armas. Sin piña. Bueno, por fin alguien que ponga a Luis no seu sitio. Por favor, Araceli, dalle un par delas da miña parte, si pode ser tamén. No. E queremos te, Araceli, eres unha crack. No. No que? Paz e amor, Araceli. Non lle pejes, home. Pero que dis, mima, que colo compillou? No. Cantos tomaches, tío? Non sei. Metíchese máis das 3 de antes? Si. La vamos a tener. Notaste ben, no? Sí, relajado. No, xa, é tan relajado. Hasta me caes ben e todo. Bueno, sí que fan efecto, sí. Ai, que bonito a cinta. Ai, gracias, home, gracias, mi madre. Sí que vamos, bueno, nada, ti tranquiliño, xa aí na túa nube, disfruta del momento esa ascensión. Sí. Vamos a ver que nos conta aquí Manolo o Doadro, sí. Manolo. Mira, pero cantas te metiches, tío, maiores. Non sei. Mi madre. Pero son guai. No, xa. Hey, pois aquí estamos, amigos. Hoxe vos quero falar un pouquiño non só do campo e de todo, sino da ferramenta. Porque, a ver, home, hai que ter ferramenta para traballar no campo. Pois que as mans non pode ser. É unha cousa que é moi importante, é ter un sitio así, un lugar onde xarrala, é non deixar todo xiscado por aí polo campo, que despois enchese todo de merda, e ben calqueira faise dano, non ves que pisas esto daste con el nos morros? Bueno, pois mirade como está aquí a cousiña, vedo? Temos aquí todo, os achos de diferentes velos, de diferentes tamaños, que non poden ser todos iguales, porque hai unhas cousas que levan unha medida, outros. Mirade como teño aquí todo colocadinho, vedo? Mirade, hai que ter unha carreta, hai que ter tamén, mira, aquí tendes unha horquilla e guardalo sempre no mesmo sitio. Non deixades as cousas por aí xiscadas, porque despois non se atopan e perdes tempo. E no campo tempo é ouro, hai que mirar unha pala e outra cousa, home, por Dios, hai que limpiar a ferramenta. Mirade o que limpiada teño, vedo, así, bueno, é que estuve traballando con ela, e non me dou tempo a limpiarla, pero as cousas hai que telas limpias, vale? E non deixar a ferramenta, que despois non a devolven, entendes?
E a mirade, e os chimpins, e os tractores, vinde pa aquí. Tamén ten que estar no mismo sitio. Aí o tendes, gardadiño, vedelo. Oes, e non me fagades como o Paco, meu cuñado. Hey, que se me va a tomar os troz peor despois de traballar a taberna. E vai no tractor, carallo. E outro día saledo da tasca, e non lle estaba en doble fila, estaba ya a jugar a levar o tractor, carallo. Hey, quería lle levar a jugar o tractor. A verdad que a jugar municipal ahora está na ira de Paco. Hey, que vayan a buscar ali, carallo. Bueno, pois, vedes, hai que ter todo así, jardadiño e ben colocado. Para a semana, falamos de outra cousa do campo. Veña, a Juliño. Hey. Moitas gracias, Manolo. Mira, ordenado está bastante. Para ser un home, a verdad, non está nada mal, eh? No. Ai, mi má, no, que? Jesús, pero non che baixou o efecto, tío. No, non é necesario a orden. O universo é un caos. Mi má, caos. Caos? O que se vai liar cando chama a túa moza e lle dixa que te veña a buscar que estás hasta arriba de pastillas. En serio? A ver, Carlos, xa non ten gracia, Martín, vai te chamando un médico que creo que... Esto creo que xa non é bo, Que eu non sei cantas leva. Óyesme, estás aquí? Sí. Vale, estás ti solo ou acompañado? Por que? Estou feliz. No, feliz xa se che ve. Parece que estás contactando con outros planos do universo. Sí. Sí que... Que estás vendo? Non te digo. No, mellor non me dixas. Ti mira a luz. Vuelve. Sigue a luz pa aquí, pa casa. Ai, esa luz déjame. Pois si che sexo xa vas bastante. Sexo vas un pouco perjudicado. Martín, en serio, chama. Como cho conto. Veña, vuelve. 3, 2, 1, vuelve. No quero. Como que non queres? Tens que volver a este plano, a esta vida. Non quero. Ai... Madre, de verdad, chama xa, pásame un móvil aí, por favor. Moi boas, queridos espectadores, estamos aquí unha semana máis no noso consultorio do amor e alégrame moitísimo volver a ver unha cara coñecida. Hola, Xoana, que tal? Que, como che foron os meus consellinhos, Hola, Margarita, pois foron bastante ben. Ah, foches a Lourdes? Non fixo falta. Caló? Como non tiña cartos que din aquí, pero cada semana miraba o vosso programa. Así me gusta, Xoana, que hai que manter a audiencia, toma de nota. E aí encontrín o amor. Non o seu programa? Sí, estou enamorada de vosso reporteiro de deportes. O dos deportes? Sí. Pero se ese rapaz é máis parvo que feito de encarga, Xoana. Pero é tan guapo. Home, guapo, non sei que te diga, Eu creo que tens que ir ao oculista a mirar eso, Ademais, se traballa na tele, seguro que ten cartos. Bueno, non sei o que te diga, eso é unha leyenda urbana. Agora o problema é que non sei como contactar con él. Por eso viño aquí a ver se me axudabas. Ti queres que vos amañe unha cita? Sí, por favor. Bueno, vale, vou a ver que podo facer, vale? Non te preocupes, eu vou a mirar que podo facer, pero que sepas que esas xestións cobras a parte, Vale. Bueno, pois nada, ti vai te pa a casinha e xa te chamo eu e te aviso de cando quedades os dous, vale? Gracias, podo saudar? E dalle co saudar, xa non sexas pesada, deixa de saudar, que é un programa en directo non se pode saudar. Vai pa a casinha, espera que te chame, Vale. Veña, hasta lojiño. Queridos espectadores, que sepades que vos vamos manter informados. E máis, penso que vos vamos a retransmitir en directo a cita destes dous, porque eso pode ser histórico. Un evento único no mundo e na historia da televisión. Xa sabedes, como di o refrán, Dios los dá e ellos se juntan. Que bonito que aparezco amor gracias ao noso programa, Sí, a verdade é que é moi bonito, pero mira, dá justo escoitarte xa falando un pouquiño normal, sabes? Eu sempre falo normal. Ui, sí, se tolle fai un momento... Non sei, a mí... Bueno, dá unha sensación como que viña dun viaxe ou algo así. Sí, tengo a cabeza un poquinho así... Pegantes dun viaxe, pero dos vos, dos guapos. Como te conto? Pois non me acordo. No, como para acordarte, mi madre, estabas en todo o alto. Sí. Pero non foi en ningún sitio. Estaba aquí, non? Estabas aquí. De cuerpo, estabas aquí. Agora a cabeciña, onde fora. Pero mira, estás relajado agora, polo menos. Hombre, relajado estou. Eso todo gracias a esto. Sí, todito gracias a eso. Pero o que pasa é que ti me dixiste demais. Estás déjamela xa, me teñen que chejar ao fin de mes. Pois está ben, Non queda tanto. Estou relajado,
Hasta me caes ben e todo, fíjate. Bueno, tampouco te pases, eh? Que se che caigo ben non ten gracia que te vacile. O sea, que tampouco nos bueno, pasamos, bueno, pero vou te invitar ao meu cumpleanos. Esto yo sé que lo va a rajalo. Mira que ahora a finales de mes no hay chanjuí. Ya no quedan monis. Bueno. ¿Voy gratis? No, tienes que traer rajalo. Bueno, pero es un rajalo, ¿no? Voy a llevar un bote de pastillas de estas si quieres. Ah, pues también. Bueno, pues a ver, tengo que aforrar. Se chichen que eran muy caras. A ver si encuentro chavales que más pasó así de estraperlo. ¿Y cumpleaños? ¿Qué se me tocaba cumpleaños en Monte Oche también? ¿Eh? Ay, mi madre. Vamos con onte hoxe, chicos. Adentro o vídeo. Hola, mamá. Vou levar a roupa ao río a lavar. Como se nota que se acerca o teu cumpleanos, eh? Que va, mamá. Non é por iso. A mí sabes que me gusta axudarche. Sí, sí. Veña, siéntate. Dime, que queres que de regalo? Nada, co voso cariño xa me chega. Non seas melosa. Que queres? É que outro día, cando fun ao mercado o sábado, había uns zapatos super bonitos. A parte, había o meu número e eran moi económicos. Non levarán tacón? Bueno, un pouquiño, pero de verdade que non son nada exagerados. Bueno, imos o sábado e miramos. E pola tarde faz unha merendola coas túas amigas aquí na casa. Ai, perfecto. E podríamos ser despois o guateque? Bueno, xa sabes que a teu pai non lle gusta nada que vaias. Xa. Pero bueno, como é un día especial, xa o convenzo eu. Ai, que ben, mamá, moitas gracias, ai, canto te quero. Mami, xa sei o que quero para o cumple. Ah, pois moi ben, tens que decirmo, porque eu xa non sei que comprarte. Tens de todo. Pois o novo móvil que saiu, por suposto. Ah, pero nena, que ese móvil vale o que gana teu pai nun mes. Arrea, má, Carla e Mónica xa o teñen dende fai unha semana. Ah, pero es que seus pais teñen moitos máis cartos. Pois que papi pida un ascenso. Ai, nena, non pode ser tan materialista. Materialista? Oh. E dimo ti, que pides sempre un préstamo cada ano, cada vez que queres ir de vacacións a sitios estúpidos para enseñarlle as fotos aos teus amigos. Ai, iso non é. Non, que va. Ah, e quero o bolso da tenda que vimos en Santiago outro día. Oh, ese bolso vale 200 euros. Total, para telo tirado, como faz con todo que te compramos. Inda non acabei. Oh. E a pulseiriña do siño. Ah, e o xogo do ordenador que che pedín xa fai un mes. Pero ti que queres que atraquemos un banco por un cumpleanos? Ma, non dis sempre que queres o mellor para min? Pois demóstrao! Oh. Ah, e a festa nunha casa de turismo rural, por favor. Oh. Marcos, temos que pedir outro préstamo, que xa non sei cantos van. Oh. Si, é que xa se nos vai todo das mans, que esto cando estope van chejar os cachos a outra galaxia. No que? Non estope. É todo cíclico. A roda da vida. O que é arriba, despois é abaixo. Cando hai guerras, despois hai paz. Ai, mi madre. Carlos, non tomarías máis pastillas? Sí. Como que sí? Cantas tomaches? Sei. Como que non sabes? Cantas tomaches máis? Dúas. Como que dúas? Cantas levabas? Pero que eso hai que tomar un odio animal? Debes levar... que non sei... Carlos. Martín, chamos en todos, en serio. Carlos. Va, chaval. Como che conto? Estás chamando? Veña. Veña, tío, non me fagas esto, pero que cantas tú, non, este desgraciado. Si me acabou o bote, que me quedan tres. Mi madre, chaval, lavado de estómago. Carlos, vuelve. Que te necesitamos aquí. Carlos. Vale, e despois é cando digo, Martín, chama un médico que isto foi xe nos das mans, e dices tú, queres falar con Cristóbal Colón? Estou contactando con él, ou con quien ser. En serio, Martín, chama un médico, eh? Creo que isto xa se nos foi das mans. Estarse me abrindo as portas do máis alá. Mi madriña do cara. Que é a ves? Creo que te sales hasta de plano. A ver, que pasou? Quén está aí? Non sei. Pois deixo estar. Ti vente de volta. Sigue la luz. Mira.
Sija que la luz. Sija. Y ma, como yo conto. Y madreña, Martín, chama, de verdad, chama.